Que foi o que pasou? Alí están. Que ocorre, Krillin? É que algo vai mal. Polo que parece nada cambiou, pero se te fixas con atención has de decatar de que Vexeta seria concentrar as súas forzas. Sí, eu nunca sentira un poder tan grande como este. Nin eu, xa vos dixen que Vexeta sería quen de gañar este combate. Bravo, creo que polo momento xa está ben de concentrar as túas forzas.